Do que fala e para quen fala este libro. En primeiro lugar, expresar a nosa gratitude en nome de Edicións Xerais a Cartabón, a Maribel e Gonzalo, que nos acollen unha vez máis, e sempre o fan con entusiasmo, e compartimos con eles, pois, o entusiasmo da causa e da fantasía do libro galego, e así o faremos no futuro. Reunímonos, convocámosvos para presentar o Canastro sen tornarratos, resistencia popular na era do capitalismo sen democracia, do capitalismo impaciente, da sociedade conformista. Bueno, aquí poderíamos expresar moitas denominacións da sociedade na que vivimos na actualidade, e ten este libro tamén no seu subtítulo unha ollada galega, que é unha perspectiva dende imprescindible tanto para o lector, para a lectora, como para o autor, desde que se escribiu e se lee este libro. A verdade é que recordaba esta tarde que coñecín a David hai xa ben tempo. El primeiro foi apenas un nome, o funambolista. En 2005 apareceron unha xeración de blogs pioneiros na lingua galega. Bueno, os primeiros foron de 2003, como o Cabrafanada de Fran Alonso, pero bueno, despois no 2005 apareceron unha serie de blogs que foron moi importantes nas nosas vidas, nas vidas dos que dende entón somos blogueiros, como David e como eu mesmo, e el era o funambulista e a verdad que o funambulista escribía uns textos de política que a mí me deixaban parvo e que me entusiasmaban, e bueno, despois pois coñecín a David, e por ventura pois a partir de o ano 2007 pois tamén somos os seus editores en Xerais. O primeiro texto que publicou na editorial foi aquel Bambán, co que tivo o premio de teatro radiofónico que daquela publicábamos nós. Ahora as administracións públicas buscan tamén outros camiños. Despois publicou en Xerais en 2009, me parece que foi, Lapidarias, que el definía como versos escuros, como un tipo duro, como é que non lle ten medo a esos adxectivos. E dende entón pois foron pois estes textos, tamén gañou por segunda vez un texto de teatro radiofónico, pero bueno, sobre todo os seus textos ensayísticos en O Funambulista e os seus numerosos artigos, primeiro en Vieiros, despois nos medios digitais actuais, en Praza, en Luces ou en outros medios nos que colabora, os que tamén pois nos permitiron seguir a traxectoria do funambulista. E creo que nesa escritura tamén estivo pois o xermolo ou a semente pois do libro de ensaio que hoxe presentamos. Bueno, eu sabía que David era unha persoa informada, que era unha persona curiosa, que posúe esa característica imprescindible para os editores, que é a paixón por coñecer, por saber, esa necesidade de procurar, de buscar, eso indudablemente. Tamén sabíamos que é un polemista fouto e irónico que non lle ten medo bueno, pues a entrar en debate. Eso moitas veces na sociedade galega sabedes que está mal visto, e hai veces na sociedade galega que tamén hai xente que pretende facelo e non abre polémica, o que abre son pois, outras feridas e outras cuestións que non teñen o caso expresar. Pero tamén sabíamos que era músico, o temos visto máis ou menos. Bueno, na banda dos Coeros, baixista, por lo menos, non? Guitarrista. Guitarrista, bueno, guitarrista, e, bueno, algo haberá de eso, non? E tamén é ilustrador e diseñador, e ten pois algúns libros e algúns textos pois verdadeiramente chulos, nos que nos sentimos pois cómplices e admiradores. Mais lendo o Canastros en Tornarratos ampliamos o noso campo de admiración de David, e tamén sabemos que é un filósofo economista sólido, a veces eu a verdade que no ámbito da economía pois é imprescindible para comprender os números da empresa, pero no ámbito da filosofía pois a verdade que profesionalmente tamén me dediquei a iso, recoñezo que quedei abraiado das lecturas e das referencias de David, e sobre todo do que quedei abraiado e que creo que o que hoxe quixera máis insistir en que este libro de David nos proporciona unha interpretación, nos proporciona claves para entender a gran transformación que estamos vivindo nun capitalismo que prescinde da democracia, nesta sociedade liberal que prescinde dos dereitos e que el define que está en proceso de elitización actualmente. É un libro, sobre todo, é máis que un texto que proporciona, que axuda a comprender, que proporciona moitas claves, moitas pistas, porque aquí hai froito dunha condensación de múltiples lecturas que son as que, bueno, pues permiten esta escritura ensayística que el nos ofrece. Outra das cuestións centrais do ensaio que hoxe presentamos, quizáis incluso sexa máis o libro pode aparecer espeso en algúns momentos e noutras extraordinariamente fácil de ler, porque trata de responder tamén a esas preguntas básicas que é saber onde estamos, quen somos, ou de onde vimos e cara onde pretendemos orientarnos como comunidade. É dicir, cando expresamos a primeira persoa do plural, é que el do que fala é do común, e fala dende unha posición cívica. Outra cousa que sei que vai a resultar polémico, porque a verdade é que como editores xa non o teñen preguntado, é o propio título. O propio título, pois un libro, porque este é un libro de política, é dicir, non é un pecado que digamos que é un libro de política, é un libro de política. Totalmente político. É un libro político que se titula O canastro en tornarratos. Entón, digo, bueno, que está falando? É un libro de etnografía ou de... Bueno, para eso está xa Xoaquín Lourenzo, non? Non, é que o que resulta moi útil é a metáfora coa que David pretende ilustrar o paso daquela sociedade agraria tradicional que fumos, ou que xa non existe, e cara a unha sociedade globalizada onde non existen, e utilizo aí as súas palabras porque son sempre precisas, restriccións nin de basas, sexan políticas, económicas ou culturais. E precisamente, bueno, pois a figura do canastro sin tornarratos, pois exemplifica ese paso, esa transformación entre a sociedade. tradicional agraria que, insisto, xa non existe, e esta sociedade globalizada, pois sen prácticamente limitacións para o común. Creo que, non sei se o expresa con estas palabras no libro, pero creo que David chega, expresa que en este momento non existen espacios de mediación, non existen espazos como existen no canastro, que é el tornarratos capaces de protexer o que foi acumulado polo traballo da comunidade. E eu creo que é unha idea chulísima, non? É dicir, que en este momento que non existe, pois, a protección daquelas conquistas, pois, sexan de dereitos ou, pero tamén das propias liberdades que fomos acumulando xeracións tras xeracións, e agora pois a verdade é que están todas dispoñibles para ser prácticamente liquidadas, non? E esta metáfora de David completa con o remate do libro, precisamente no capítulo que se denomina ou titula como a obra, co carácter de fetiche, co carácter de souvenir da estrutura pétrea do hórreo, pois convertida en casas de algúns bueno, pequeno burgueses ou, bueno, que plantan na súa diante do xardín da súa casa, pois o recuperan eles, creen un hórreo, pero un hórreo do que está desaparecidos algúns elementos que o fan funcional, non? Como as pezas de madeira, e que nada ten que ver esa estructura para as funcións do que foron concebidas, non? E entón, eu creo que aí é outra idea chulísima, a verdade que me pareceu brillante, de o canastro como transformado en baleiro, como está pois actualmente a democracia deturpada, e como está o propio planeta pois en risco de desaparición, non? E, bueno, poderíamos poñer pois exemplos de cada día, pois desta transformación no baleiro desta democracia que non o é, e deste planeta que está moribundo. Eu, para enfrontarse ao libro, a verdade é que aconsello facelo con tempo. A verdade é que non vou a decir eso que teño dito algunhas veces de forma moi optimista, que se lee como unha novela. A verdade, non se lee como unha novela. E non vai en demérito do ensaio, non? Pero se lee con maior interés si te contamos con un rotulador fluorescente para subliñar, porque a verdade é un libro que teño subliñado, porque o libro é moi propositivo e é ao mesmo tempo moi inquisitivo, é dicir, nos plantea moitas preguntas e nos fai cuestionar moitas probablemente das nosas ideas. E mesmo si temos xa unha libreta donde anotar referencias, ideas, esquemas e referencias bibliográficas, porque este libro é un libro de libros, que iso é outra das cousas que creo como que nos proporciona pois a posibilidade de volver a ler algúns textos ou ir directamente sobre eles. E despois tamén ten outra característica formal que como editor sempre valoro extraordinariamente, cando os textos están xerarquizados. Aquí hai un texto principal, pero aquí tamén hai un texto, as notas a rodapé teñen outra lectura, como os textos que están extractados de outras obras e traducidos todos eles ao galego, que me parecen moi interesantes. Indudablemente eu non vou a referirme nin aos conceptos que desenvolve, porque eso é ninguén mellor que o autor para facelo, pero sí para facer un reconto de algúns. Dos temas abordados para desenvolver esa ollada galega a este mundo en un proceso de transformación tan decisivo como o que estamos vivindo, non? Claro, eu anotei algúns dos que, desde o meu punto de vista, pois me pareceron pois máis de maior interese para min, pero probablemente pois é unha lectura nesgada como a que imagino pois que cada un de vosotros fará. Neste libro é moi importante análise que se fai do concepto de globalización, non? E globalización vencellada a un concepto que me parece moi interesante como desenvolve David, que es la globalización considerada como el cosmopolitismo do capitalismo estadounidense. E probablemente, bueno, pois esas, como esta pode haber outras afirmacións moi rotundas no libro, que podamos cuestionar, que podamos completar, a verdade é que está abordada con gran interese. Outra cuestión básica no libro é o tema da construcción europea, del europeísmo, e que el vencella co pensamento conservador, o pensamento tina, acuñado nas décadas dos 70 e 80 a partir de Thatcher, e como ese pensamento estivo na cerna do crack do 2007-2008, eso que todos entendemos agora como inicio da crise na que continuamos, por suposto, porque o que continuamos é no proceso de hexemonización da versión alemán do ordoliberalismo, que é outra das claves para probablemente entender o que está sucedendo pois, na Europa da crise financieira dende 2008, pero tamén da Europa da crise dos refuxiados, pero tamén do fracaso do proxecto de construcción europea que supón el Brexit, e por aí podríamos seguir, non? Porque o que considera tamén e analiza David é que o que está triunfando a revolución conservadora, insisto, iniciada nas décadas dos 70 e 80, e que ten pois froitos tan tremendos como o desmantelamento dos sindicatos ou de moitas das conquistas sociais que se foron desenvolvendo con anterioridade. Tamén hai unha atención moi específica a dous temas que eu tamén considero esenciais para comprender o mundo actual, que son o da extinción do mundo agrario, con unha atención especial ao caso galego, e iso pois, prácticamente leva na segunda parte do libro pois, a abordar con moito, a afondar moito na cuestión do discurso alrededor do atraso e de ese esquema centro, periferia, que tan determinante foi para entender o desenvolvemento económico en Galicia, pero tamén de entender o propio desenvolvemento político en Galicia como do propio capitalismo europeo, non? Pero tamén, ao mesmo tempo que están as razóns da extinción do mundo agrario, están as razóns da urbanización, como forma de organización do territorio na actualidade. Para un pouco expresar como fía o seu análise David, cando comeza a falar dos discursos europeístas relacionados coa filosofía, coa posmodernidade, aborda pois a cuestión da movida como seu símbolo, pero tamén aborda a movida. A movida viguesa. Entón, claro, o tipo de análise que fai David é algo máis que transversal, é ao mesmo tempo que transversal, é unhas veces de gran angular e outras veces pois de teleobxectivo para analizar pois algúns casos pois moi concretos que identificaredes perfectamente. Despois, xa para rematar, a última parte do libro, que é a parte na que se fai máis referencia ao sistema político galego actual, pois a verdade é que debería ser polémica en este país hubiera maior controversia e maior debate, non? Porque aquí hai unha interpretación sobre o que supuxo o longo período de gobernos de Fraga, pero tamén o que supuxo a bicefalia do goberno, dun goberno sen poder, que é un eufemismo moi elegante para expresar o que foi o goberno bipartito, ou o seu corolario pois, no Congreso de Amio e no proceso de conformación do espazo dos comúns que dende entón se foi desenvolvendo. E non falei nada de filosofía, que tamén é o tema casi principal do libro, pero claro, es que eu aí sí que non... Eu falaré máis. Eu creo que para eso ten que falar os que saben. E bueno, eu a verdade é que son editor e os editores sabedes que somos tipos duros. Entonces, eu teño que ahora gabar finalmente, con todo o meu convencemento como así é, que este é realmente un libro riquísimo, riquísimo, variadísimo en temas, atrevido, punxente nas reflexións e ao mesmo tempo un libro que é un manifesto contra o conformismo imperante. Vai a publicar baixo outro formato Manuel Rivas no mes de maio un libro que se titula Contra todo isto. Bueno, pues, probablemente tamén podría Manolo Rivas telo publicado baixo o título Canastros en tornarratos, pero estaba collido. E isto é o que vos quería decir, expresar a nosa gratitude a David pola súa paciencia, porque agardou uns cantos mesiños para a publicación de un libro de política no catálogo de Xerais, que, bueno, vámolo facendo, pero tamén ten que ter o seu ritmo. E máis nada, reitero a gratitude a todos vosotros, a Gonzalo e a Maribel, agardo que sexa do voso interese o ensaio que os presentamos. Gracias. Bueno, quero dicir, eu xa sei que Manolo é, como se suele dicir ese clásico, un bo e xeneroso, e xeneroso foi por dicir que, non só por dicir que son músico, que xa é ser bastante xeneroso, sino por dicir que son filósofo e economista. Bueno, eu diría que eu son unha persona que lee sobre filosofía e economía no seu tempo libre. E bueno, pero cuántos másters tienes de filosofía? Legais ou ilegais? Bueno, dito isto, agradecer a Manolo, pois, a súa presencia e as súas palabras tan xenerosas. Bueno, quería facer tamén unha mención a Gonzalo e a Maribel, á librería Cartabón e o feito de que esta presentación se faga aquí. Para min non, é dicir, non é algo casual, isto poderíase facer noutra librería de Vigo, pero eu quixen facer aquí porque eu son un produto deste barrio, eh? Estudiei no Instituto do Calvario, xoguei ao futbolín cando non iba a clase nos bares do Calvario e din os primeiros bicos nos parques do Calvario. Entón, para min, pois, ten un significado especial presentar este libro na librería por antonomasia do Calvario, que os recordo aquí, pois, desde sempre, non? En ese sentido, pois, agradecer que podamos facer aquí a presentación. Ahora, bueno, eu teño preparado un texto que vou ler porque. Bueno, eu non teño tanta facilidade como para expoñer todo isto sen ler. Agardo non cansarvos, quen se canse é libre de deixar esto sin que eu me sinta ferido, ni moito menos, non pasa absolutamente nada. E o bo de que vos traguedes isto como vou ler é que podedes aforrar a lectura do libro, porque No, eso non, eso non é. Despois de compralo. Bueno, vamos entón ao chollo. De que carallo vai este libro? De título tan peculiar e de subtítulo tan longo, estaredes vos preguntando. O certo é que vai de moitas cousas. Se cadra de demasiadas cousas, tendo en conta a tendencia actual a fixarse no micro, no parcial, no especializado e a evitar as olladas panorámicas ou con vontade totalizadora. Non obstante, que este libro escollese ese obxectivo panorámico non é casual, é algo feito a mantenta. O risco inherente a adoptar este xeito de abordaxe estriba na posible perda dos matices, das complexidades, dos recunchos, pero para que preocuparse diso? Xa virá a crítica desta ou aquela outra parcela concreta a facer o seu traballo e asinalar as flaquezas que poida conter o texto. Como non poderei debullar aquí todas as cuestións abordadas no libro, ademais que facer spoiler nos tempos actuais non está ben visto, pois apenas comentarei algunhas delas. Unha das miñas pretensións ao escribir este ensaio consistiu en dar conta, coa ansia recapituladora de alguén nacido nunha data que se supón limiar ou punto de inflexión, que é o ano da morte do dictador Franco, o 75, da integración do único lugar que sinto como o meu país, de Galicia, no sistema económico do capitalismo globalizado e no seu universo ideolóxico e cultural dominante. Un proceso que comeza moito antes e que ten o seu auténtico punto de inflexión na data de 1959 e no Plan Nacional de... Cando nacín eu? Vaya, pois mira, tú naceches no punto de inflexión. Dos por dúas. No Plan Nacional de Estabilización Económica, cando os tecnócratas do Opus toman as rendas económicas do Estado, e Franco comeza a integrar a economía española no capitalismo global. Galicia pasou nun tempo récord de ser unha terra eminentemente agraria e mariñeira, cun modelo preponderante de agricultura enfocado ao consumo propio e pouco xerador de excedentes, a posuír algúns focos de industrialización fordista, caso de Ferrol ou Vigo, cando o keynesianismo comezaba o seu devalo como paradigma da economía política, e de aí a poderse considerar como unha rexión do sur de Europa na que a economía terciarizada posindustrial é pouco creadora de valor engadido, é dicir, que ten unha economía maioritariamente terciarizada posindustrial e pouco creadora de valor engadido, o que di moito do seu carácter dúas veces periférico, a respecto do Estado español e a respecto de Centro Europa, e que se basea nun sector de servizos de man de obra precaria, con actividade fundamental na construcción e nas rendas inmobiliarias que xera esta actividade, así como na hostelería, unha vez máis na historia, na emigración da xente moza formada aquí. Os antigos focos fordistas foron ou ben desmantelados, caso dos asteleiros ferroláns e algún vigués, ou ben transformados en meros centros de ensamblaxe, con parte do proceso de produción deslocalizado, por exemplo Citroën ou Inditex. Os sectores agroleiteiro e pesqueiro foron prácticamente sacrificados no altar da entrada en Europa e a financiarización da vida das masas de galegos e galegas, que fará augas tras a gran crise financeira mundial de 2007, da que aínda non saímos, coincide no tempo co expolio e decapitación das institucións financeiras que tiñan a súa sede no país, o sea, as caixas de aforros. Este eixe atlántico, terciarizado e periférico, convive cun interior agonizante dedicado á explotación neocolonial e non menos integrada na globalización que a actividade económica costeira, explotación neocolonial de materias primas pouco ou nada elaboradas, madeira de crecemento rápido, pedra, todas as actividades de megaminería que ahora están furando todo o territorio galego, actividades que expulsan a xente do contorno rural, que degrada o medio ambiente e que pon en risco, é o caso Das grandes masas de eucaliptos de fácil combustión á poboación rural e urbana, como experimentamos nesta cidade pois este mesmo verán. Ademais da descripción das circunstancias materiais do país, no libro hai unha tentativa de analizar o paso do tempo dos vagalumes, por usar a metáfora empregada por Pier Paolo Pasolini para conceptualizar a Italia preindustrial que desaparecía ante os seus ollos a finais dos anos 60 do século XX, o paso desa época dos vagalumes ao tempo de despois dos vagalumes, cando non desapareceran só os vagalumes da cultura popular agraria e mariñeira, senón cando desapareceran tamén esos outros vagalumes que forxou coa súa práctica cultural de vida autónoma o movimento obreiro, sindicatos, folgas, conciencia de clase, vida de barrio, espacios de sociabilidade propios, usos e costumes propios. Trátase, pois, da tentativa de describir o tempo en que todos estes vagalumes, vellos e menos vellos, desaparecen ou están en transo de desaparecer definitivamente, e en que a cultura popular se transforma en cultura pop, producida, distribuída e mercadeada por, para e a través dos centros de poder, especialmente os medios de comunicación de masas, sendo absorbida e reproducida polas clases populares de xeito pasivo e acrítico. Unhas clases populares ás que, como diría o marxista húngaro György Lukács, se lles manipula a súa vida cotiá, a súa percepción máis inmediata do lugar e o tempo que habitan. A desvertebración que sofre o noso país en todos os eidos, do desarraigo dos vellos exlabregos nos barrios das cidades, a fenda emocional inserta nas familias a causa da emigración masiva que padeceu Galicia, o desmantelamento de todos os fortíns construídos polo movimento obreiro na sociedade civil, co seu sentido de solidaridade e de cohesión social, a colonización das cidades polos grandes monopolios do lecer, a alimentación e o consumo, en detrimento do pequeno comercio e da distribución de proximidade, a transformación destas cidades en grandes parques temáticos infantilizadores, que nos tratan un pouco como imbéciles, por exemplo, o caso do gran monumento marca da historia recente de Vigo, pois que consiste nun seto podado con forma de dinosaurio. Tamén a situación sociolingüística, onde a lingua, identificada con aquel mundo agrario desprezado, sofre un proceso histórico de sustitución polo castelán e no futuro polo inglés. Tamén o desastre urbanístico e de ordenación do territorio, onde as nosas vilas e cidades creadas a golpe de especulación inmobiliaria e ladrillazo, actúan como o espello que nos devolve a nosa imaxe, desagradable, pero real, de sociedade atomizada e vencida. Pasando polo panorama da política estritamente partidaria, onde un partido de homes de negro, máis encargado de destruir o país que de fortalecelo, posúe os resortes de poder para copar, comicio tras comicio, as institucións, e onde a oposición só se preocupa por acceder ao aparato de Estado sen preguntarse se hai pobo con prácticas de vida non sistémicas que poida sustentala no poder unha vez decida, se que iso é posible nestas institucións, emprender algún tipo de cambio real. Polo tanto, a pregunta hai pobo é fundamental para as esquerdas hoxe en día, paréceme a min. E se a conclusión é que non o hai, que a colonización económica, ideolóxica, psicolóxica do sistema capitalista tan absoluta, tan totalitaria, o primeiro que debería facer o movimento emancipador é porse a construir ese pobo, é dicir, reconstruirse a sí mesmo como un movimento consciente, casi igual que como a fixo a clase obreira inglesa estudada por Edward Palmer Thompson na Inglaterra de finais do século XVIII en diante. Pero construir pobo non ao xeito do populismo teorizado por Ernesto Laclau e Chantal Mouffe, do que tanto gusta a chamada nova política, Podemos e todas estas cousas, onde o pobo é unha sorte de masa amorfa e maleable polas elites, que son os que saben, os chicos listos, e que empregan a linguaxe, os significantes valeiros, para dar a dirección política que se lles antolla en cada momento á masa de electores pasivos. Senón, a creación de pobo a través das prácticas emancipadoras na vida cotiá, aquí e agora. Pois, como ben sabemos, gracias ao movimento feminista, o persoal é político. Só cando volve a existir dun xeito significativo, non marxinal, este esterco básico, esta contrahexemonía realmente existente na práctica, É que a esquerda se poderá formular en serio a tarefa de tomar os ceos das institucións do Estado por asalto e que poderá así actualizar esas institucións de tal maneira que representen ben o sustrato xa previamente organizado na sociedade civil. Entrementres isto non aconteza, a esquerda, chámese a sí mesma máis radical ou menos, non pasará de xestionar as cada vez máis escasas migallas que se reparten nunhas institucións baleiradas de sustancia política e de xerar frustración nos seus votantes. A propósito do título, dicir que o canastro, que é como lle chaman na miña aldea, noutros sitios pois, chaman de outras maneiras, hórreo, espigueiro, cabazo, é a edificación froito da cultura material de vida agraria deseñada polo campesiñado galego para gardar o froito do traballo humano e gorecelo a través do tornarratos, a pedra horizontal que repousa sobre cada pé do canastro, das alimañas que pretendían acceder ao gran acumulado. O canastro sen tornarratos, logo, constitúe a imaxe escollida para ilustrar esta falta de devasas ou cortalumes. A nosa realidade actual é a dun canastro sen tornarratos. Non existen barreiras culturais, económicas ou políticas que protexan as clases populares dos caprichosos, inhumanos e irracionais movementos desa gran rata ameazadora que é o capitalismo globalizado. O estado de cousas presente é, obviamente, froito dun proceso delongado no que a ideoloxía, entendida no seu sentido máis amplo, cumpriu o seu papel. Así, outra das tentativas do libro consiste en pescudar nas orixes filosóficas que levaron ao mundo todo, e ao noso país en particular, ao punto en que nos atopamos. Para iso, e ahora aquí vou falar un poquiño de filosofía, cómpre falar, antes de nada, do positivismo, a filosofía dominante no optimista século XIX. O positivismo, que non ten nada que ver con ser alguén de personalidade positiva ou animosa, é o pensamento propio da ollada científica que nun exceso de confianza en sí mesmo extenderá o xeito de analizar a natureza ás sociedades humanas. Esta visión cientificista e naturalizadora da sociedade, a crenza de que a consciencia social non é algo artificial, algo que crea a sociedade a través da súa experiencia en comunidade, pervive entre nós, faino en forma de tecnocracia, o sistema de goberno posdemocrático que elimina a política en tanto que pugna dos intereses encontrados dos diferentes segmentos sociais e o fía todo aos ditames neutrais, entre comiñas, e técnicos dos expertos. Tras a Segunda Guerra Mundial, vencido o nazismo grazas á alianza coxuntural entre a Unión Soviética e os Estados Unidos, aínda que serían os rusos que puxesen realmente toda a carne no asador na tarefa de frear a Hitler, a posguerra europea vivirá o combate entre dous modelos devedores da visión positivista das sociedades humanas. Por unha banda, a lectura etapista de Marx, feita pola socialdemocracia alemá, Kautsky, Bernstein, etc., e concretada especialmente na época de Stalin en Rusia, un país semifeudal que non era o previsto polos socialdemócratas alemáns para instalar o socialismo científico, senón que era Alemaña, solo que alí a revolución de 1918 non chegaría a bo porto. Baixo o paraugas deste positivismo, Rusia será sometida a un proceso de industrialización salvaxe, o que se consideraba un paso ineludible, segundo esa visión evolucionista da sociedade, para chegar ao socialismo e ao comunismo. Como contrapartida á atracción irresistible que producía nas masas obreiras de todo o mundo esta concepción da historia determinista, pero de indubidable contido emancipador, na que o paraíso comunista semellaba ser unha cuestión de tempo de espera, o presidente norteamericano Truman formulará a partir de 1949 a confrontación entre democracia, entendida como democracia liberal e imbuída tamén dunha teleoloxía e idea do progreso evolucionista, e comunismo. Así, durante a Guerra Fría, o mundo disporá de dous modelos de desenvolvemento que desde unha aparente diferencia irreconciliable compartirán o optimismo cientificista decimonónico. Será nos intersticios que deixe esa pelexa soterrada entre esas dúas grandes potencias que se fará posible o chamado estado de benestar europeo. Un estado de benestar que o Estado español non chegará ata os anos 80 do século XX en unha versión raquítica en comparación coa de outros estados europeos. No bando chamado occidental, esta teleoloxía tomará o nome de teoría da modernización. Un dos seus teóricos será Rostow, Autor das obras As etapas do crecemento económico, cuxo subtítulo é o sintomático Un manifesto non comunista, en referencia ao manifesto comunista de Marx e Engels. A teoría da modernización pretendía ofrecer a senda para que os países atrasados que asistían á descolonización dos antigos imperios europeos puidesen chegar ao nivel de progreso, entre comillas, que os países desenvolvidos do primeiro mundo. Como un espello da teoría da modernización, desenvolveuse nos chamados países do terceiro mundo a teoría da dependencia, para indicar que esa promesa de modernización non habería chegar de xeito natural a un sur global que estruturalmente cumpría a función de terra explotable e sacrificable en favor do norte. Da teoría da dependencia, además de doutras fontes, beberá Xosé Manuel Beiras para escribir o seu O atraso económico de Galicia, nos anos 70, sinalando que o noso país era tamén un territorio insuficientemente desenvolvido, dependente e periférico a respecto da economía española, cusas arterias económicas principais discorrían e discorren, porque pasan as décadas, pero nada muda, polo triángulo formado por Barcelona, Madrid e Bilbao. Un libro que aínda hoxe constitúe o gran referente intelectual para a esquerda soberanista galega. Así e todo, tamén a teoría da dependencia adoecía do etapismo propio da teoría da modernización, crendo que a tarefa dos países pobres consistía en seren soberanos para occidentalizarse, industrializarse a marchas forzadas e imitar en todo o proceso de desenvolvemento dos países do norte. Co colapso da Unión Soviética, o mundo entra nunha etapa de aceleración da globalización, propiciada, entre outras cousas, pola revolución da informática, desbotando o paradigma keynesiano, que era o tipo de economía que propiciou, pois, certo benestar social ás clases traballadoras, asume o neoliberalismo como ideoloxía hexemónica e o capitalismo financiarizado como modelo económico. Herdando as vellas concepcións positivistas, a teleoloxía da historia vólvese nese mundo unipolar tamén única. A modernización capitalista neoliberal, marcada polos países centrais con Estados Unidos á cabeza, será o modelo que todo o mundo deba imitar, mesmo por riba da democracia e da factibilidade física de estender ese modo de vida a todo o globo. En Europa, especialmente desde o Tratado de Maastricht, o piloto automático capitalista atopará nas institucións da Unión Europea o interfaz perfecto para actuar sen interferencias, como ben puidemos comprobar recentemente en Grecia, onde os eurotecnócratas chantaxearon ao pobo grego ameazando con cortar a billa do financiamento. Eles tiñan o Banco Central, ese é o núcleo de poder arrebatado ás sociedades, se non entraban polo aro que eles trazaban. Os estados nacionais, a un tempo propulsores e vítimas do neoliberalismo, deixarán que superestructuras non democráticas como a Comisión Europea ou o Banco Central Europeo, que ninguén vota, ninguén escolle, absorban as principais competencias de goberno, especialmente aquelas vencelladas á economía, quedando a política únicamente para dirimir cuestións de recoñecemento cultural, sempre e cando non sexan incompatibles co bo funcionamento do capitalismo. Unha relegación da política ao cultural en detrimento do económico, coa que colaborarían as esquerdas, especialmente o abeiro filosófico da posmodernidade, e que tería no socioliberalismo e na chamada terceira vía, a primeira manifestación seria da hoxe tan manida crise da socialdemocracia, a súa expresión concreta. Como seguro que moitos sabedes, o Estado español é pioneiro nesta terceira vía, o PSOE é un partido pioneiro nesta concepción neoliberal da socialdemocracia, que ahora fai augas por todos lados, evidentemente. Ahora ben, cal é a alternativa á visión positivista e cientificista da sociedade? Tras a gran carnizaría que supuxo a Primeira Guerra Mundial, onde os métodos científicos se aplicaron tamén para asasinar en masa, xa foi ensaiada unha resposta, unha onda de rexeitamento do proceso de mecanización e secularización propio da ollada científica, o que o sociólogo Max Weber chamaría o desencantamento do mundo, invadiu Europa e máis en concreto Alemaña. Nese país, vencido e humillado nesa Primeira Guerra Mundial, florecerá unha corrente intelectual chamada Kulturpessimismus, e tamén chamada unha revolución conservadora, que é unha especie de antecedente Da Revolución Conservadora da que falaba Manolo dos anos 70 e 80. Movimento intelectual encabezado, entre outros moitos, por Oswald Spengler, Carl Schmitt, Ernst Jünger, Heidegger, etc. E corrente de pensamento de raíz nietzscheana que propugnará o organicismo völkisch, a autenticidade espiritual fronte ao materialismo que atribuían ao liberalismo e ao marxismo, a preponderancia do ser aristocrático e excepcional fronte ao home masa e fronte ao proletario. Desta corrente de pensamento nutrirase o fascismo, e o fascismo non será outra cousa que a saída política que atopará o gran capital europeo nun intre, en un lugar determinado. Lembremos que estamos na Europa da Revolución Rusa, en que o movimento obreiro ameazaba os seus intereses. Dos filósofos conservadores alemáns beberá Hitler. Como di Yvon Cherac, Hitler non era tanto un productor como un xenial cocteleiro. Tomou todos os ingredientes que lle ofreceu a tradición alemá e mesturounos coa súa persoal alquimia, obtendo como resultado un cóctel que todos querían beber. Este cóctel que todos querían beber, este imperialismo irracionalista, como o acumará Lukács, ten no horror de Auschwitz a súa materialización política. En algúns fenómenos actuais, como por exemplo o populismo demagóxico tipo Ciudadanos, Le Pen, Trump, o presidente húngaro, etc., dignos imitadores. Pero tamén dese tempo son pensadores como Antonio Gramsci, o gran teórico da sociedade civil, da mutua determinación do económico e do ideolóxico na creación da hexemonía, entendida como sentido común dominante nun tempo e nun lugar, e tamén Walter Benjamin, o cuestionador da filosofía da historia en tanto que avance dunha liña recta de progreso continuo. Non é casual que estes dous grandes cerebros fosen vítimas do fascismo. Antonio Gramsci, permanecendo encarcerado case até a morte por orde de Mussolini, e Walter Benjamin quitándose a vida cando estaba acurralado pola Xestapo en Portbou, en Cataluña. En suma, e vou xa rematando, a cerna do libro consiste en convidar a reflexionar, con vistas á acción política no presente, sobre unha concepción da historia non teleolóxica, non prescrita por un pretenso cientificismo social, sobre como aplicala á praxe política emancipadora e, sobre todo, como facelo sen caer na nostalxia identitaria e esencialista reaccionaria. Este é o núcleo filosófico do libro, e a pretensión de aclararme a min mesmo esta cuestión o auténtico motivo polo que decidín escribilo. Coa certeza científica de que o cambio climático é unha realidade, de que os recursos do planeta non son eternos e de que a expansión ilimitada do proceso de acumulación capitalista non é unha alternativa para os 7.000 millóns de persoas que habitamos o planeta, cómpre máis que nunca recuperar a idea da frónesis aristotélica, a sabedoría práctica, a prudencia, en contraposición á híbris, isto é, a desmesura. Cómpre tamén recuperar a idea de austeridade, hoxe deturpada pola dereita para arrincar as conquistas sociais do pasado, e enfocala á necesidade de pensar un tipo de vida menos dependente do consumo do banal e do desvaldimento dos recursos naturais. Cómpre tamén, sobre todo, reavaliar a noción de progreso, diferenciar desenvolvemento de progreso, sen que isto nos faga caer en ningún tipo de primitivismo ou de arela de volver a ningunha Arcadia imaginaria do pasado. Trátase, así mesmo, de evitar o relativismo moral posmoderno, para salvar a idea de que o ser humano non está condeado á eterna repetición do idéntico postulada por Nietzsche, senón que é quen de progresar sempre que ese progreso estea vencellado á idea de democracia, isto é, que os máis e con menos recursos poidan soberanamente, sen apriorismos, ordenar cara a onde deben conducirse as sociedades. De que a democracia, e aquí remato xa, de que a democracia é un valor sagrado que ningunha morte de Deus, nin ningún comité de técnicos pode abolir. Moitas gracias. Bueno, eu se vos apetece comentar algo, comentamos, se non, comentamos tomando un café, como queirades. A verdade é que co libro está tocando as narices a todos. Sí, claro. É así, ¿no? Así de jodido o tema, ¿no? Claro, a cuestión que ti plantexas é e a partir de agora que? Análise, eu concordo absolutamente con a análise que fas, e a cuestión é que facer, non? Hai tempos pois se facía unha revolución, se creaban uns grupos armados. Hoxe, evidentemente, iso non se pode facer, o sistema aprendeu, é difícil, no?, lidar con el. Co cal, que nos queda, no? E vendo o que sucedeu o día 8 de marzo, o que está pasando cos pensionistas, están as claves, é dicir, crear organizacións de masas o máis amplias posibles, axudar a cambiar a conciencia da xente, que non veñan os listillos a decirnos o que teñen que facer, evidentemente, e que os cambios puedan vir pola desobediencia civil, penso eu, porque a outra vía, a armada, pois, de momento parece ser que non. E bueno, que é moi interesante o libro. Bueno, moitas gracias. Bueno, esa é a gran pregunta. Eu creo que o que vos poño no libro é unha visión bastante desoladora. Non é, eu creo que non é un libro que vaya a acender o espírito revolucionario, non? Mais ben o que ven dicir é temos un superpoder enfrente como nunca houbo, unha capacidade de control social como nunca houbo na historia, ata tal punto de que o que dis tú, calquera tentativa de revolución como no pasado, pois é ridícula. Eu aínda comentaba hai pouco cun amigo, vivimos nun tempo en que nos poñen a nosa disposición algo como Google Maps, que xa lle gustaría a moitos exércitos da historia ter un mapa desa precisión. Si nos poñen a nosa disposición eso, é dicir que eles teñen unha capacidade de control do globo que multiplicaría eso por mil, non? É dicir, pois se non, non nos darían esa ferramenta a nós. Entón, a única capacidade é a resistencia na vida cotidiana. É a creación desta outra, casi unha antropoloxía nova, casi unha forma de vivir que non sea tan, que non estea tan inserida a nivel material, aínda que eso é moi complicado, pero tamén a nivel ideolóxico, a nivel cultural, nas claves do que nos dan, que cada vez máis é atrapallada, tanto a nivel material, como salarios, como a nivel cultural, é dicir, o que nos ofrece o capitalismo hoxe en día é as migallas, é todo de baixísima calidade, todo. Entón, eu a única alternativa que vexo é isto, é un traballo casi de formiguiñas, por iso eu facía referencia á obra de Thompson, que el fai un estudio de como nace a primeira conciencia de clase obreira en Inglaterra, no século XVIII. Estamos falando dun momento primitivo do que sería o movimento obreiro pasado o tempo. Bueno, pois eu o que veño a dicir é que estamos nunha situación parecida de primitivismo en canto a organización social, se realmente queremos ser algo que se enfronte a este superpoder que é brutal. E está en todas partes, está en todas partes, claro. A nivel ideolóxico está en todas partes. A nosa cultura ahora é a cultura deles. Algo tan sinxelo como o que pasaba nunha aldea, hai tempo no que o propio campesiño, ademais de traballar, creaba a súa música para o seu divertimento. Hoxe non, hoxe eles xa nos fornecen de todo. É dicir, teñen a nosa vida está totalmente colonizada por eles. Como no material, e no espiritual. Entón, salir de eso, de alguma maneira, non me preguntes como, porque se o soubese, estaría facendo cursos e sendo rico. Pero solo vexo algo así, porque o outro e desde logo dedicarse a facer listas electorais exclusivamente, para mí eso non ten sentido. O sea, facer listas electorais para ir aí a unhas institucións que non teñen marxe de maniobra, porque non o teñen, cada vez menos, é dicir, hoxe en día un concello, que capacidade de maniobra ten? Moi pouca, si, ni sequera un Estado no que é a política grosa, a política sobre a economía, apenas ten marxe de maniobra. Ahora mismo Montoro, o de finanzas, é un tipo que ten que cinguirse. a unhas reglas que lle veñen impostas, que están na Constitución metidas porque o quixo Alemaña, ese señor non pode moverse de aí. Entón tú podes votar a quen che dé a gana, pero quen chegue aí vai ter que facer iso. Eso é o que pasou en Grecia, non? Entón eu creo que o mellor é deixarse de contar milongas a un mesmo, non? Eu vexo que a esquerda é moi dada a iso, a contarse milongas, a pensar que estamos noutros tempos históricos, pero non estamos aí. Pero a cuestión é que ti no libro fas algo que primeiro de construir, é dicir, ideas, porque para construir primeiro hai que deconstruir o que queres. A crítica, sí. A crítica, non? É dicir, o maior problema que ten a esquerda é que non sabe onde está, nin pa onde tirar, nin que facer. Sí, probablemente. Sí. Bueno, moi de acordo en eso de que o primeiro, claro, é construir pobo. Algunha vez fixemos a brincadeira das sociedades gastronómicas, non sei se te lembras. Igual sí. Habría que empezar por un nivel tan básico como ese. Pero a pregunta directa é, abandonamos as institucións? Ti que crees? No. No, é máis, eu utilizaría as institucións para fornecerme dos recursos. Tú que sabes que os dous temos experiencia recente na política partidaria institucional, as institucións ahora mismo casi o mellor que teñen é que poden fornecernos dos recursos. Accedamos, fornezamos eses recursos e usémonos para construir o que se poida. Xestionemos alí o que se poida xestionar, pero non prometamos o que non vamos poder dar. Porque non o vamos poder dar, eh? Non, dende logo que non, pero se non creamos ilusión, pero como pisamos con certa digo, claro, o que pasa é que eu o tema da ilusión o levo moi mal. Bueno, a mí non me gusta a ilusión. Xa. A mí me gusta o contrario, a mí me gusta dicir, este é o deserto no que estamos e a partir de aí vamos a camiñar. Sabes? O sea, non me gustan as ilusións. Por eso non me gusta toda esta política que hai ahora de el discurso e la ilusión e el venga e el desborde e no sé qué, e é todo son tweets o sea, e spots de televisión, eso, e non é real, non é real. Non? Pois a vida sigue como sigue, e cada un vai ao seu chollo, vai á súa casa, á súa realidade, pim, pim. Esa é a única verdade que hai. Entón, eu non me gusta esa política. E ademais, é que non me parece que conduza a nada. Si un o pensa de forma honesta, yo planteo de forma honesta, non? Pechas. Adrián. Sí, David, como explicas a resistencia, ou máis ben a falta de resistencia que houbo, pois, nas últimas 3 ou 4 décadas a este expolio que falas? Como explico? Como? Sí, si tes algunha explicación simple ou... Home, a explicación simple, como suele decir Ferrín, los misiles de Stalin valían para mucho a hora de manter a raya en Europa, obligar a certas políticas. É dicir, cando acaba a Unión Soviética o mundo cambia. A Unión Soviética podía non gustarnos, a mí non me gustaba, pero é un feito objetivo que coa caída da Unión Soviética o mundo cambiou. O capital sentiuse libre para facer o que nunca fixera. E o movimento obreiro decaeu. Os sindicatos decaeron. A destrucción do movimento obreiro é a primeira causa para min da falta de resistencia. E ahora non temos un movimento semellante que o sustitúa. Pero aparte un movimento como é o movimento obreiro, porque o movimento obreiro non era solo o obreiro na súa casa, coa súa familia, a súa conciencia de clase, máis o seu tipo de lecer, que porque os cartos eran os que eran e non había esta cultura do espectáculo que hai agora, pois podías ir a algunhas cousas, pero non esta cousa de chupar a tele todo o día e o internet e tal, non? Era eso, pero era tamén o posto de traballo, era a loita polo material, todo eso se desarticulou. E ahora queda un montón de xente aí atomizada, sin ningún tipo de conciencia de unidade de nada, porque incluso se atomizou a nivel físico, o que eran as grandes fábricas, xa non son esas grandes fábricas, esas concentracións de man de obra, poden ser no sur global, hai país el poder, xa verás. Pero aquí está atomizado todo. E esa xente que son traballadores, eles non se ven a sí mismos como traballadores, eles se ven como consumidores. Forman parte deste círculo do consumo, non? Todos, bueno, eu tamén entro, todos entramos aí, nunha medida ou noutra. Pero é como que nos integraron, como que nos succionaron aí culturalmente. Esa explicación que das tamén para a falta de resposta intelectual No, frente ao proceso. Eso comento un pouco no libro, é algunha das cousas que comento que non dixen aquí. Eu digo que hai un proceso de elitización. Eu utilizo un par de exemplos como de recentes como exemplos desas figuras que propiciaron esa elitización. Falo de Hannah Arendt, falo de Ortega y Gasset, pero despois tamén falo da tradición de pensamento da esquerda. Cito un libro de Perry Anderson que se chama O marxismo occidental, no que el describe como nun momento dado cambia o tipo de intelectual de esquerda, que era, pois, hasta, por exemplo, Gramsci ou Benjamin, era xente pensante, pero de acción, sobre todo Gramsci era un tío que intentaba un partido, non era un catedrático, non era un profesor de universidade, eran xente de pensar, pero de facer, abaixo, non? E de pronto, hai unha esquerda, un marxismo occidental, que é o que el analiza, que son de todo da universidade. E é un tipo, bueno, é moi interesante, un pensamento, a maioría deles moi interesante, a Escola de Frankfurt, todos estes, e despois os que virían despois, estructuralistas, postestructuralistas, todos estes, pero que están xa no seu nicho universitario, cultureta, ¿no? E desligados da loita real da xente. Eu creo que eso se evidencia ahora. Esto que se di tanto de que o pobo e a esquerda están como separados e como que o pobo non entende a esquerda ni a esquerda ao pobo, hai algo de certo e eu creo que ten que ver algo este proceso de elitización. Sí. Do que seguramente eu tamén estou participando con este espiche que acabo de botar, que haberá xente que non entenda e que dirá, bueno, me suena chino. E eu son plenamente consciente de eso. Incluso me dá un pouco de rabia. Pero bueno, creo que en privado podo explicalo con outras palabras e se entende perfectamente. Pero creo que ten algo que ver tamén con iso. A teoría hai que vincular á práctica e abaixo. Non estar na universidade, como digo aí, facedores de papers, non? Que é o que fan ahora na universidade. Escribir artiguiños para sacar puntos para... Pero non hai unha vinculación ás loitas reais. Non sei, unha hipótesis. Chao, papi. Caramba. A vos. A vos. Bueno, pois nada, poñemos cabo a presentación e moitas grazas a todos. Gracias.